Lores y Mosquera han permitido el expolio cultural y artístico de Santa Clara y han hecho un daño irreparable al arte y a la cultura de Pontevedra. Y han permitido este saqueo simplemente por una cuestión ideológica. Han consentido un disparate sin igual, como hemos denunciado. Esta é a acusación que esta mañá lanzaba contra o alcalde e o concelleiro nacionalista o vicepresidente segundo da Deputación de Pontevedra. Refírese Rafa Domínguez ao acordo de compra de Santa Clara, polo cal se permitiu á Orde das Clarisas levar as imaxes relixiosas que había nos retablos da igrexa. Se ha consentido una grandísima pérdida para el conjunto artístico y retablístico con imágenes que los calificaban de devocional o iconográfico, pues los retablos y los elementos que lo constituían eran un conjunto único y su división afecta profundamente a su valor artístico. De nada vale o de muy poco vale un retablo sin las figuras que lo contienen. A intención de Domínguez é recuperar este patrimonio. Hoxe anunciou que a Deputación intentará negociar coas Clarisas o seu retorno, aínda que a igrexa xa está desacralizada. Vamos a intentar entablar negociaciones para poder recuperar este patrimonio artístico y cultural que forma parte de la historia de nuestra ciudad. No tiene nada que ver la parte religiosa con la parte artística y cultural. Es decir, si yo, dentro de cuando sea, se abre el Museo de Santa Clara, estas partes tienen que estar ahí porque nadie nos las va a dejar mover. Patrimonio no deja moverlos y no tiene sentido que estén ahí sin las figuras. Domínguez asegurou que xa mantiveron os primeiros contactos coa Igrexa, aínda que recoñeceu que foron moi preliminares. Non decir cousas que ademais non son certas. Porque se hai algo que decir respecto do patrimonio religioso, en todo caso, terá que decir a Patrimonio da Xunta, que autorizou a operación pedida polas monxas. As monxas levaron o que consideraron convinte, decidiron deixar toda a actividade religiosa no convento, porque deixaron todo o convento, e a partir de aí nos incorporamos todo o que nos deixaron incorporar. E estamos preocupados pola súa conservación e a súa posta en valor, nada máis. Non? Que non se pode deixar, abandonar, cair a cachos Santa Clara. E iso é o que parece ser que está facendo o señor Domínguez, porque non ten gana de invertir. Nada máis, outros son excusas de mal pagador, con toda a normalidade do mundo, non?